Aquí na Praza 8 de Marzo con Luz Fandiño, a vosa experiencia, 88 anos de loita. Sí. E máis non me pesan os anos, as injustizas sí que me pesan. E síntome forte porque estas rapazas que non foron paridas por min, pero sí, síntoas como fillas, e o que non quixera que tiveran que afastarse da súa familia, da súa terra, de elas. Luz, ti viviche a migración, viviche esa discriminación como muller, como emigrante, como galega. Como ves o panorama hoxe en día? Ves que hai unha involución en dereitos de todo o que pelexaches durante anos. Como ves o panorama ti agora? Bueno, non vai a ser doado, Pero vexo que a forza feminina sae á rúa, que as rapazas, ou sea, a emigración non é solución, porque tampouco non é turismo. A emigración é un xogo macabro que, claro, os gobernantes, sobre todo a dereita e a extrema dereita, que están aí, que non, aquí non hai nin liberdade, nin houbo transición nunca. Están aí, a falanxe está disposta a ir por todas. Nós tamén estamos dispostas, hasta si é necesario, deixar a vida, pero non podemos seguir o xogo en que nos están querendo meter. Por iso eu sinceramente falo con experiencia vivida o sofrimento das nais que non tiñan un anaco de pan para alimentar as súas fillas, como foi a miña. Desgraciadamente non foi única e aínda segue. Están querendo engañar a xuventude pintándolle a emigración como un triunfo increíble, pero logo non van a entrevistar a ninguna muller que traballe de sirvienta, nin a ninguna fábrica onde logo durmen en, bueno, peor que os animais, sin luz, sin auga. E velaí, o sea, que lle importa os gobernos que mandan esa carne barata, porque logo veñen os que veñen sufrindo. Non son pobres, son empobrecidos, e aquí son igualmente insultados e explotados de mala maneira. Moitas grazas, Luz, grazas. Nada.